Moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, parabéns. Parabéns á economía digital por ter a ben convidarnos por cuarto ano consecutivo poder ter datos e ao mesmo tempo poñernos aí o corazón encollido porque todos os concellos estarán pensando agora que o que fixen ben, que non fixen ben, e xa non está dicindo a conselleira de Medio Ambiente, senón que o está dicindo un medio independente. Decíalle ao director de Economía Digital si entendía o galego e dime que a un 97%, entón díxenlle, pois entón continuamos en galego. E tivo a ben dicirme que efectivamente así fose. Parabéns, pois tamén, por esa exposición, por esos datos, por ese rigor, por ese contraste, e parabéns a Gumersindo por continuar aí, por ter xa un escalafón máis donde lle mandaremos correos ás 10 da noite, porque a nós tamén, decía o presidente da Diputación, alcaldes, conselleira, presidente da Diputación, envíannos ás 10 da noite, e non sei se é sostible psicolóxicamente, pero é certo que a xente está adaptada a casi sexa, o igual que tamén eu o meu equipo de camiño para aquí, digo, estes datos están contrastados, e entón con ese estrés tremendo, para que despois saia ben o titular, aí están respostando. Dito isto, hai unha serie de conclusións que son fantásticas e despois é certo que temos que ser conscientes. E sendo conscientes de que, por un lado, nada podemos facer se non temos datos, e eses datos non son contrastados, e ao final non os verificamos, e en función de todo iso hai que facer unha planificación. Planificación que xa non só pode partir dos datos históricos, senón que ten que haber unha adaptabilidade. Por qué? Bueno, pois porque os tempos mudan, porque a sociedade tamén muda, e vémolo en todos os eidos, tamén no político. E ao final, iso tamén inflúe dende o punto de vista da sostenibilidade. Eu falo de sostenibilidade en tres eidos, e que non existe sostenibilidade se de repente só falamos de bolsas de plástico e nos obsesionamos coas bolsas de plástico, pero non falamos pois daquelas que son 100% algodón. A proporcionalidade fundamental. Polo tanto, tres eidos. Un é o social, temos que pensar nas persoas, temos que tirar tamén de economía e ao final, iso todo fará e dirá se somos sostibles ou non somos sostibles. Por outro lado, é a mensaxe. A mensaxe é fundamental e dentro desa mensaxe, pois, cada un de nós podemos aportar nas grandes cidades ou tamén nos povos. E despois hai que poñer orden, non queda outra, e a veces tamén facer críticas. Dentro de poñer orden, pois sabemos que teñen as competencias en materias como pode ser residuos ou en materia de augas, pero hai outras administracións que non podemos deixar orfos a quen teñen as competencias, que en este caso son os concellos, e temos que estar ao seu carón. E temos que defender unha singularidade que é a galega, que por ser singular non quere dicir que non teñamos que cumprir. Debemos de cumprir. Pero de cando en vez chamamos ás portas de Europa e dicimos que unha Galicia con 30.000 entidades de poboación, a metade de toda España, non pode ser tratada como outra comunidade, como pode ser o caso de Madrid. E aquí este Atlas céntrase efectivamente nas 7 grandes cidades e aí pois vemos diferencias sustanciais. A veces porque estamos na marxe máis atlántica, outras veces porque estamos no interior, outras veces porque a poboación está máis envellecida e outras veces porque se trata de planificación pura e dura. E dentro desa planificación, pois, nós temos moito que dicir como comunidade autónoma. Eu teño moito que dicir como responsable en medio ambiente. E ese dicir é estar ao seu carón. E hai unha parte fundamental que é a economía. Nos últimos anos destinamos máis de 100 millóns de euros para que os concellos puidese cumplir. E o primeiro, para poder cumplir, é que poidan ter infraestruturas. Se non temos infraestruturas, a poboación en sí é imposible que cumpla. Por outro lado, mandamos unha mensaxe. A sostenibilidade, o cumplimento dos obxectivos, non ten ideoloxía, señores. Aquí o que hai son datos contrastados. Facémolo ben ou mal, absolutamente todos. Que un concello o faga mal non quere dicir que vayamos a por ese concello. Temos que convencelo para que o faga mellor.
E temos que convencelo porque, ao final, ese concello vai influir nos últimos resultados e, ao final, temos que presumir. E, aparte de presumir, o que temos é que procurar que non cheguen esas sancións que, ao final, van ter que pagar todos os galegos e galegas. E, despois, eso pois non acaba de estar ben visto. Pero hai datos que son bons, aínda que Galicia ten que seguir mellorando. Todos os galegos e galegas temos que seguir mellorando. O 97% dos concellos é certo que implantou total ou parcialmente a recollida de biorresiduos. Cando digo parcialmente, pois fíxate, igual é que empezaron nun 1%, pero eu vou dicir que comenzaron, é a miña obriga. Despois xa lles vou dicir nunha carta ou nun correo que van un pouco lentos, pero o dato é ese, o 97% implantou. O 88% ten un servicio que é de punto limpo. E iso quere dicir que o 93% da poboación ten un punto limpio a menos de 10 minutos do seu fogar. Despois, hai outros resultados, pois porque temos tirados residuos en certas zonas que incluso pode ser un parque natural. E aí xa hai o factor humano. E aí, igual que fai tráfico, se a velocidade é maior da que debe, pois a veces non toca outra máis que aprender con unha sanción. O 80% dispón de outros sistemas de recollida diferenciada, como poden ser ámbito textil ou tamén a recollida de aceite usado, pero que non pode quedar só nunha recollida, é que algo temos que facer con ese textil. E Galicia vai se converter na primeira comunidade autónoma que vai ter unha planta de tratamento textil, e esa planta de tratamento ten que empezar a funcionar xa. Os tempos mídense, pero ao mesmo tempo que se miden, despois hai que darlle continuidade. E aí hai que tenderlle a man a todos os concellos. Pero para iso tamén temos que ter outros eidos, como poden ser as plantas de biorresiduos. Falamos dos biorresiduos, pero podeme dicir un concello como o Entrimo ou mesmo Ourense. E eu aonde levo ese biorresiduo? Pois somos a única comunidade autónoma que temos unha planta a menos de 50 kilómetros e que senón non seríamos sostible. De nada serve ter un contenedor marrón se temos que facer 150 kilómetros porque ao final están as emisións de CO2. E está fantástico que teñamos axudas para camións eléctricos. Pero fíxate que moitas veces os concellos teñen que renunciar a ter eses camións eléctricos porque para eles non son factibles, non son viables. Pero fomos quen de reconducir todos eses fondos que nos trouxo, como os MRR, como agora os fondos FEDER. E aquí teño que dar outro dato. E ese dato eu si o dou non é porque sexa a conselleira, é que hai un traballo en conxunto. Teño que dicir que os valores obxectivos de cumplimento dos MRR en Galicia son do 100%, pero tamén vos teño que dicir que hai comunidades autónomas que están no 10%. Ao final, o resultado é de todos nós en esa línea en a que temos que ir. Mais eficiencia hídrica, pois volvemos a estar de novo no epicentro. En Galicia chove igual, pois o resultado é que sí, pero faino de distinto xeito. Esos son os datos de Meteo Galicia que, ademais, pode utilizar de xeito gratuito todo o mundo. Pero tamén é certo que temos episodios de calor moito máis amplios, episodios de seca moito máis amplios, e, polo tanto, a planificación que tiñamos antaño non nos sirve para o de agora. Pero temos que dicir que en Galicia seguimos tendo pérdidas de ata o 30% de auga potable. E iso non quedan exentas as cidades, non vivamos equivocados, e que a veces dicimos que son os pequenos concellos os que non teñen recursos. Non, non. A veces son tamén as grandes cidades as que deciden non facer esas inversións. E aí apostamos pola digitalización, é fundamental. Comezamos polos pequenos concellos, polos de menos de 20.000 habitantes, pero, por suposto, tendémoslle tamén a man ás grandes cidades. Recursos ten que seguir habendos. Falamos de seca, pero tamén falamos de inundacións.
Daqui ao ano 2030, 65 millóns de euros, porque si é certo que temos que pensar nas persoas e temos que pensar nos riscos, e temos grandes riscos ao redor das grandes cidades. E así, de xeito paulatino, temos que seguir avanzando noutro eido. E eu poño en riba da mesa, temos 4 concas hidrográficas en Galicia, as 4 influen nas 7 cidades, e eu digo, hai que avanzar hacia unha xestión única. Non podemos ter unha Galicia costa, non podemos ter 3 confederacións hidrográficas, temos unha mesma legislación, pero interpretacións totalmente distintas. Esas son as realidades. E como estamos nun foro onde é bo levar pois a parte fantástica e maravillosa, pero tamén temos que ser autocríticos con nos mesmos, Galicia ten que seguir avanzando nese eido. Calidade ambiental e calidade de vida. Temos que medir e, ao final, teñen que dar os seus resultados. Nos medimos. Hai comunidades autónomas que non miden. No caso dos ruídos, pois temos 10 grandes plataformas. É certo que eu comentaba en Petit Comité co presidente da Diputación, bueno, a veces é a París e a Panorama que nos distorsiona, entonces aí imos facendo certos axustes. Tamén lles imos dicindo hai que baixar un pouquiño o volume, pero non imos por mal camiño. Pero despois tamén hai que medir a calidade do aire, que é fundamental, e aí temos 47 estacións que mide a nosa calidade do aire. Galicia temos que dicir que temos boa calidade do aire. Iso non quere dicir que nos despistemos, non, senón que temos que ir a máis. Temos que estar sempre ao carón dos concellos, as distintas institucións, só así, con grandes e pequenos concellos, só así coas 7 grandes cidades, ao final cumpliremos estritamente cos nosos obxectivos de non ser quen dirémolo, porque non temos nada que ocultar, a transparencia é fundamental, a proporción na mensaxe, sin dúbida, debería ser o ideal e, se non, debería estar penado. Pero eu creo que estamos en un moi bo momento e eu estou seguro de que certas cidades van mellorar os seus obxectivos despois de a presentación no día de hoxe. Parabéns a todos, porque sin todos non conseguiremos os retos que se establece dende Europa a nivel nacional, e nós aínda somos máis exixentes dende Galicia. Moitas gracias.